O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, defendeu a aposta da Xunta de Galicia para promover solo empresarial, xa que considerou que favorece a creación de tecido industrial en Galicia para seguir producindo actividade económica e seguir producindo riqueza. Esa segunda intención da Xunta de Galicia é seguir apoiando non só, que é o primeiro e fundamental, facer chan industrial, senón é moi difícil pedirlle ás empresas que se establezcan, que se consoliden, que estén en lugares con todos os servicios, como este polígono e outros que se están facendo en Galicia, se cando están en disposición de poder facelo non se ofrece chan. Por lo tanto, este é o primeiro que o ASA e o segundo darlles facilidades para que poidan adquirilo. Por lo tanto, no ano que ven manteremos as bonificacións entre o 30% e o 50% para axudar as empresas a que poidan adquirir este chan industrial. Alfonso Rueda incidiu na firme aposta do goberno galego por atraer investimentos empresariais a Galicia e promover a expansión de industrias xa asentadas, cun dobre obxectivo: revitalizar a economía galega e xerar emprego de calidade. O goberno galego ofrece ademais garantías e así dispón dunha liña de axudas para que os concellos leven a cabo melloras nos parques empresariais que son da súa competencia e ca intención de garantir tamén estabilidade. Precisamente Rueda salientou a aprobación o ano pasado dunha normativa específica e pioneira, como é a Lei de Áreas Empresariais de Galicia, que mellorará a planificación do solo atendendo ás demandas do sector. Seguiremos apoiando tamén coa Lei de Áreas Empresariais de Galicia, que facilita moitísimos trámites e fai que a disposición de chan poda ser máis áxil a hora da súa construción e a hora da posta a disposición do que era antes. Por lo tanto, seguimos traballando, moitísimas gracias. Isto é unha labor, ademais, que corresponde a todas as administracións, porque ahora ven todo o tema das licencias, dos asentamentos o máis rápido posibles para seguir producindo actividade económica e seguir producindo riqueza. Por iso queríamos rematar este ano 2022 poñendo en valor o que aquí se está facendo, o que estamos facendo, insisto, en outros polígonos similares do resto de Galicia, é dicir que o ano que ven seguiremos e seguiremoslo facendo con intensidade, e creo que é de poñer en valor, porque non é algo, polo menos os datos que temos, que se faga en todas as comunidades autónomas. Aquí en Galicia sí se axuda os empresarios. Sabemos que a adquisición de chan é un esforzo importante, o primeiro esforzo para poder facer todo o demais, e, por lo tanto, bonificar estas parcelas, insisto, ata o 50% do seu precio é unha boa medida. A evidencia é que as fases que temos detrás están xa todas adxudicadas. O convenio Preparando a Volta a Casa, que ven de renovarse por un período de 4 anos, é un dos 3 que neste intre a área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras mantén ca Fundación Dorzán, dende a sinatura en 2011 dun acordo pioneiro que facilita de xeito inmediato unha praza nunha residencia. Os pacientes que tras a alta precisan dun apoio integral e non poden retornar á casa, permitindolles acceder a unha residencia temporalmente ou mentre xestionan o seu ingreso nun centro sociosanitario. Vamos de facer a renovación do convenio de colaboración do Servicio de Traballo Social ca Fundación Dorzán de Ourense. É un convenio renovamos, porque realmente a colaboración vende moi longo, comezou no 2010, temos 3 programas importantísimos. Empezamos co que foi o programa de ingreso en centro residencial, o segundo programa foi a Volta a Casa e a continuación o programa Preparando a Volta a Casa. Estes programas son moi importantes, sobre todo para todas aquelas persoas que carecen de rede de apoio e que necesitan un período de convalecencia. Poden volver ao seu domicilio, pero necesitan apoio nese período de convalecencia e necesitan un apoio que sea inmediato. Preparando a Volta ten por obxectivo garantir, manter e, se é posible, mellorar a calidade de vida e autonomía das persoas maiores, xa no propio ingreso hospitalario, facilitándolles a axuda para recuperarse. Esta axuda no fogar, subvencionada polo convenio, está prevista durante un mes, prorrogable a 2, dando así seguridade durante os esenciais primeiros días na casa. Consiste en acompañar a la gente que no tiene familia de apoyo en el momento en que sale del centro hospitalario. Ya comenzamos en un programa también que tenemos en ayudarles a caminar y después, cuando vuelve a casa, se encuentra que no tiene atención familiar
Entonces nosotros le prestamos esa atención, además con un servicio que nosotros, desde que los servicios sociales nos comunica la necesidad, en cuestión de 24 horas nosotros ponemos a su disposición una persona que va todos los días a su casa a hacerle las labores mínimas de atención, como de darle medicamentos, hacerle un poquito la limpieza, un tema para acompañarles que puedan estar solos sin problema de depender de otras personas. Conselleira de Promoción do Emprego e Igualdade, María Jesús Lorenzana, gabou o traballo preventivo e de sensibilización desenvolvido polos 84 CIMS, Centros de Información á Muller, despregados pola xeografía galega, e que dan cobertura universal e gratuita a 193 concellos. O propósito, aseverou a conselleira, segue a ser ampliar esta rede para dar unha cobertura do 100%, para que ningunha muller se sinta desamparada, para que a información útil e veraz sobre a materia que nos atinxe chegue a concienciar o 100% da poboación. Nos centros de información á muller galegos traballan na actualidade 246 persoas, que nos últimos 10 anos atenderon máis de 650.000 consultas, a maior parte relacionadas ca atención psicolóxica, ás que se suman outros asesoramentos xurídicos, información de recursos, orientación ao emprego ou información de cursos, xornadas e actividades, entre outras. Deste conxunto, máis de 100.000 permitiron atender a víctimas de violencia de xénero. Na xornada de onte, o alcalde do Concello de San Amaro, Fernando Redondo, desprazábase a Santiago de Compostela, onde mantivo unha reunión de traballo co conselleiro de Cultura da Xunta de Galicia, Román Rodríguez, a directora xeral de Patrimonio, María del Carmen Martínez, e co delegado da Xunta, Gabriel Alén. O principal punto da reunión foi a mediación do Concello para resolver o conflito existente entre a Xunta de Galicia e os comuneiros de Cristimil e a Torre, sobre a titularidade dos terreos nos que se atopa o Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa, un conflito que leva anos en auxe, con tensións e sen chegar a ningún punto. O Concello do Carballiño pon en marcha un ano máis o concurso de decoración de escaparates de Nadal, tanto para o comercio como para a hostalaría. Con el premiarase o esforzo e o traballo que realizan os comerciantes e hostaleiros a través da imaxinación e originalidade na decoración artística e tradicional do Nadal. A inscripción formalizarase por escrito ata as 12 da mañá do vindeiro venres día 16, a través da sede electrónica do Concello www.carballiño.gal ou ben de forma presencial no rexistro municipal. O procedemento de concesión será de concorrencia competitiva. O importe total asignado no orzamento ascende a 900 euros. Haberá un primeiro premio para comercio e outro para hostalaría de 200 euros cada un. Un segundo premio para cada un deles de 150 para cada un e un terceiro premio de 100 euros para cada un. Na valoración terás en conta a originalidade, creatividade e innovación da idea, o deseño, montaxe e selección de materiais, a iluminación, entre outras características. O autobús móvil da Unidade de Doazón de Sangue desprazarase na xornada de mañá xoves ao Concello de Piñor, en horario de tarde, dende as 7 ata as 9, no pobo de Arenteiro, na súa praza. Lembramos a importancia que ten a doazón de sangue para poder atender a demanda e necesidade dos hospitais, xa que as reservas están ao límite. Recordamos que pode acudir calquera persoa con ou sen cita previa, que estea san, sexa maior de 18 anos e menor de 65, non teña ningunha ciruxía, tatuaxes ou perforacións en menos dun ano, pese máis de 50 kilos e non este tomando medicamentos. O Concello de Leiro comezou xa ca preparación dos orzamentos para o vindeiro ano 2023. Aínda que, segundo o seu alcalde, Francisco José Fernández, esperan a comezos de ano para a súa aprobación, para ademais saber con seguridade as aportacións cas que van contar por parte de outros organismos como o Estado, a Xunta de Galicia ou a Deputación de Ourense.
A min os orzamentos gustame sempre aprobalos a principios de ano que ven, porque sabes, non son os orzamentos ficticios, sabes co que contas, porque hasta ahora aprobalos ahora pois é un pouco aproximado, digamos así, porque non sabes cales van ser as transferencias do Estado, non sabes cales van ser as transferencias da Xunta, entonces pois no mes de febreiro, marzo xa sabemos cales van ser as propias transferencias, e entonces pois podemos acometer uns orzamentos realistas e xa sabemos o superávit que espero que teñamos, entonces, bueno, pois aí aprobarémoslos nun par de meses, pero, bueno, de momento vai todo discorrindo según estaba previsto e creo que non haya ningún problema. A pesar de que aínda queda moito camiño por diante, o alcalde ten claros algúns dos proxectos chave para o vindeiro ano. Por exemplo, a restauración da antiga vivenda do secretario, para destinala a un centro multiusos para a realización de actividades de todo tipo. Para o alcalde sería un espazo esencial o carecer, por exemplo, de algún salón de actos. Quería era rehabilitar hoxe mesmo. O que quería rehabilitar era o máis pronto posible a antigua vivenda do secretario para dedicala a un centro multiusos, porque a verdade é que non temos pois ningún salón de actos, ningunha cousa así amplia onde se podan facer conferencias ou eventos. O único que o salón máis amplio que temos é o do salón de plenos municipal, e, bueno, non deixa de ser un salón de plenos. O outro si sería a planta completa, polo tanto, eso vámonos empeñar neso e xa iniciamos algunha conversa e procuraremos que o ano que ven podamos acometer a obra. Trátase do terceiro solar que o Concello recupera dende o ano 2021. Así, tras a adquisición e mellora dun solar o ano pasado que era utilizado como aparcadoiro no corazón do casco histórico e a recuperación do forno público na Rúa dos Fornos, agora comeza a mellora dun novo solar que se atopaba en moi mal estado, a pesar de estar a carón do Museo Etnolóxico. As obras de mellora realizaránse en dúas fases. Primeiro, limpeza, desbroce, retirada de colectores e do cercado de madeira que pecha este solar. E unha vez limpo, procederase á intervención nos muros da antiga edificación existente. A segunda fase corresponderá á mellora do pavimento do solar ca colocación de adoquín. O Boletín Oficial da provincia publica hoxe a convocatoria para a contratación laboral dun traballador para o acondicionamento de vías e espazos públicos e medioambientais do Concello de Cenlle. A modalidade de contratación será temporal a xornada completa, cunha duración ata a cobertura da praza mediante a oferta de emprego público para a estabilización de emprego. O sistema de selección será concurso de méritos. O prazo de presentación de solicitudes é de 5 días naturais contando dende o seguinte á publicación hoxe deste anuncio, no rexistro do Concello de Cenlle ou por calquera dos medios admitidos en dereito. La influenza puede enfermar a una persona de gravedad. Una vacuna contra la influenza protege a todos. A Xunta de Galicia citará a partir de mañá, 14 de decembro, os nenos e nenas de entre 5 e 59 meses que se vacinaron da gripe para a administración así da segunda dose desta vacina. Así enviaranse citacións por SMS indicando o día e a hora para acudir ao mesmo centro onde recibiron a primeira dose. Na nosa contorna, a previsión será que para comezar a vacinar chamarán para o venres día 23 en horario de tarde no Barco e en Verín. En Ourense será tamén o día 23 en horario de tarde e o luns día 26 en xornada completa. Deben vacunarse contra la influenza. Centro de Estudos Chamoso Lamas concede o Torques de Honra 2022 ao Arquivo Histórico Provincial de Ourense. Este galardón que outorga o colectivo cultural e investigador carballiñés con carácter bianual e que se pospuxo o pasado ano por causa da pandemia seralle entregado ao director do arquivo Pablo Sánchez nun acto aberto que se celebrará na tarde do 30 de decembro no Hotel Arenteiro. Con este galardón, o Centro de Estudos Chamoso Lamas quere distinguir o papel esencial desenvolvido polo arquivo na catalogación, preservación e divulgación da documentación histórica provincial, dende a súa creación no ano 1943 ata a actualidade, na que compre resaltar a recente culminación do proxecto de rehabilitación do antigo convento franciscano.
O Centro Sociocomunitario do Carballiño prepara unha ampla programación para estas datas de Nadal. En especial terán 2 talleres familiares para nenos sós ou acompañados de pais ou avós, e tamén un deles de xabóns navideños. Temos 2 edicións do mesmo taller, un taller de elaboración de bolsas de tela, pintura en tela. Empezará mañá mércores, para todos os interesados, creo que hai un par de plazas disponibles, e mañá será para público en Seral. E logo temos o mesmo taller o sábado pola tarde, pero cun matiz un pouco diferente, é que é un taller familiar, un taller para compartir os nenos, pois cos pais, ca nai, cos irmáns maiores, un taller no que resaltamos pois o valor da interxeracionalidade, é dicir, de compartir e de realizar unha actividade xuntos. Logo tamén temos outro taller, igualmente en 2 edicións, un taller de elaboración de xabóns artesáns con motivos navideños. Un taller que consideramos, interesante por 2 partes. Unha, porque van a aprender a elaborar xabón natural. E por outra parte, porque nos parece que é un agasallo non tan comercial, non tan de comprar sin máis, senón que alguén pode vir, pode facer o seu xabón e terllo como agasallo a algún ser querido. Terán tamén un obradoiro onde non só é protagonista o Nadal, senón tamén o pulpo, emblema do Carballiño, pois decorarán para a ocasión platos de pulpo. Tamén animan a todos os usuarios a acompañaros na cena do 17 de decembro cos monitores das actividades. E despois temos outro taller temático, un taller no que o emblema é o do Carballiño, o pulpo, neste caso, os platos de pulpo. Pois imos convertir un plato de pulpo nun adorno especial de Nadal. Convertirémolo ou ben en centro de mesa ou ben nun adorno para, por exemplo, para unha porta. E para o baile dos domingos e festivos, que recordan que se reproduce música na sala do centro a partir das 5:30 da tarde, traen unha novidade para estas datas. O vindeiro domingo día 18 a música será a cargo, nesta vez en directo, do dúo Explosión. E o venres día 30 despedirán o ano cunha actuación navideña do primeiro grupo de baile do Centro Sociocomunitario. Ímonos ir de cena, é unha cena que organizan as chicas de Zumba, a súa monitora, pero as que están invitados todas as persoas que acuden aquí ao centro a realizar calquer outro tipo de actividade. E nada, animar a todos, xa estamos un número importante, pero cantos máis mellor. E logo 18, os domingos e os festivos é costume aquí no centro utilizar a sala de actividades para poñer música. E, aquí a xente que o desexa, pois se botan os bailes e pasa unha tarde agradable. Entonces, este domingo 18, que é o último domingo do ano que vai abrir o centro, porque os demais son festivos de peche, me refiero, pois entonces teremos música en directo. Desta vez contaremos co dúo Explosión, un dúo daqui da zona, que virá a amenizar a tarde, a partir das 5:30, e que animo a todos a que veñan aquí, que aquí hai espacio, aquí temos servicio de cafetería, aquí estáse o quente, poden pasar unha tarde agradable. Segue aberto o prazo de inscripción para a Andaina de Nadal de San Cristovo de Cea, que se celebrará o vindeiro domingo día 18. O prazo de inscripción está aberto ata este vindeiro xoves día 15. Para inscribirse fará falla o ingreso de 5 euros na conta de Abanca que facilitan a través das súas redes sociais e posteriormente o envío do xustificante de pago a través do teléfono 672 12 23 00 ou no correo electrónico cultura@concellodecea.com xunto con nome e apelidos do participante. O percorrido ten unha dificultade media-baixa. A saída será ás 10 horas dende a Praza Maior de Cea. Haberá habituallamento, pincho a chegada, agasallos e paisaxes increíbles. O percorrido é sinxelo, de distancia media 12 km e circular. Rematará de novo na Praza Maior, onde os participantes recibirán estes agasallos. Un ano máis, o Instituto IES número 1 do Carballiño quere colaborar cas familias máis desfavorecidas do municipio e por iso poñen en marcha unha recollida de alimentos non perecedoiros.
A campaña iniciouse esta mesma mañá e estará en marcha ata o vindeiro venres día 16. Nesta data farán chegar a Cáritas de O Carballiño todo o recaudado durante a semana. Os alimentos poderánse depositar tanto na Administración como na Conserxería do centro. Dende a dirección dan as grazas pola colaboración das familias e piden que poidamos facer entre todos que estas datas non sexan máis duras para os máis necesitados. O de España aprobou a través da Conferencia Sectorial de Turismo a posta en marcha en Galicia de 16 proxectos beneficiarios da segunda convocatoria extraordinaria do Programa Plans de Sustentabilidade Turística de Destino 2022. Galicia recibirá 34,5 millóns de euros dos fondos Next Generation Europa en sustentabilidade turística. Gran noticia, pois contar con ese plan de sostenibilidade turística, sendo Carballiño en dous plans de accións, un deles no GDR Carballiño Ribeiro, e no outro, pois, esa aposta forte que fixemos desde o propio Concello, pois, por ir en solitario e conseguir ese millón de euros que, bueno, verdadeiramente, pois, vai nos dar uns plans de accións que temos que levar a cabo en torno á enogastronomía. O GDR o Ribeiro Carballiño recibirá 1,5 millón de euros para un plan que ten como principal obxectivo a restauración paisaxística para eliminar puntos degradados dos lugares de interese turístico, con intervencións de xestión ambiental en zonas con risco de inundación. Tamén inclúe medidas para mellorar a promoción turística deste destino. O outro será para o Concello do Carballiño en solitario e para a gastronomía do Polvo, valorando de 1 millón de euros as actividades que se levarán a cabo. O plan céntrase na rexeneración natural dos parques da contorna fluvial e na integración no núcleo urbano, así como a rehabilitación de algunhas infraestructuras e a mellora da sinalización e iluminación. Todo isto pensando nunha mellora da oferta turística relacionada ca gastronomía e o pulpo. Queremos basear o tema do entorno da Veracruz, do entorno do Concello, e, bueno, despois ese parque, o noso parque, a zona etnográfica, é onde, pois, por doble partida, que verdadeiramente, repito e reitero, e alegro-me muchísimo de que así fose, que Carballiño, pois, en este caso, fose unha das vilas importantes neste país para estes fondos europeos. Bueno, pois agradecerlle ao Goberno de España, indudablemente, non quero tampouco deixar de lado a Xunta de Galicia, que tamén botou unha man, colaborou, como así empresas que verdadeiramente puxéronse a disposición nosa en traballo, e nós estamos para gestionar este pobo. Hoxe tivo lugar a reunión da Mesa de Coordinación para a mellora da atención ás víctimas de violencia de xénero do Concello do Carballiño, que foi convocada pola Concelleira de Servizos Sociais deste Concello, no Salón de Plenos. Esta mesa ten como obxectivo fundamental mellorar a atención e conseguir a súa adaptación ás necesidades reais das mulleres víctimas de violencia de xénero. Contou hoxe ca presenza de María Álida Iglesias, xefa da Unidade Provincial de Violencia sobre a Muller, quen fixo un balance da situación provincial, que supera os 300 casos activos. En cuanto a datos de provincia, temos activos a día de hoxe 370 casos activos, con diferentes riscos, é dicir, que non temos ningún extremo, si é certo que temos dous en alto e logo os outros xa son en risco medio, baixo e non apreciado. Eso en cuanto a provincia. Decir tamén, como dato destacable, que somos a provincia que menos porcentualmente, que menos casos activos temos de violencia de xénero, é dicir, comparado con Lugo, que temos unha poboación por máis ou menos similar, eles hoxe rondan os 600 casos, nós temos 370, claro, despois Pontevedra sobre 1.300 e pico, a Coruña ronda os 2.000. O Carballiño mantén a mesma cifra de casos que na última reunión no pasado mes de xuño, un total de 16. Ningún deles de risco alto e 11 deles contan con medidas xudiciais que proíben a aproximación entre a víctima e o seu agresor. Tamén hai menores en risco, un total de 17. E xa, como centrándome no Carballiño, que no Concello de Carballiño, temos igual o número de vítimas que tiñamos no mes de xuño, 16 vítimas temos.
A citada mesa está constituída por diferentes administracións, tales como o Concello do Carballiño, o Centro de Información ás Mulleres, a Policía Local, o Centro de Saúde, centros educativos, o posto da Garda Civil, o Xulgado e a Subdelegación do Goberno de Ourense. É dicir, que tiñamos que estar nunha etapa en que efectivamente a violencia de xénero en edades temperás, porque agora xa foron educados e xa se traballou este tema e, sin embargo, efectivamente siguen exercendo ese tipo de violencia. Si é certo que un pouco a encubren sobre o falsamente chamados micromachismos, que son machismos, pero sutiles, porque é así, pero realmente están nos exercendo. E o máis grave é que logo as mulleres os consentimos, é dicir, xa chegaron a normalizar esas situacións e lle consinten este tipo de condutas dos seus compañeiros. O comercio é históricamente un dos sectores máis importantes da economía do Carballiño. Para a formación de espazo común, o pequeno comercio está a pasar un momento excepcionalmente delicado. Recordan os problemas como a competencia das plataformas digitais, a fuga de gasto cara ás grandes superficies e outros problemas máis locais como a escaseza de aparcamento ou a perda e envellecemento da poboación. Por iso, dende Espazo Común pensan que se fai necesaria a elaboración dun plan de dinamización comercial. Un estudo que analice de xeito eficiente as fortalezas e debilidades do tecido económico local, facendo fincapé na situación das pequenas tendas. Un traballo que aseguran que debe servir como punta de lanza para garantir a viabilidade dese eixo fundamental para o futuro do Carballiño. O Espazo Cultural da Insua dos Poetas na Esgueva, Madarnás, acollerá mañá sábado unha homenaxe polo 111 aniversario do nacemento de Álvaro Cunqueiro. Comezará ás 10 da mañá co desenvolvemento dunha peza escultórica creada para a ocasión e ca intervención da Real Banda de Gaitas da Deputación de Ourense. Seguidamente, ás 11 da mañá, contaremos ca actuación musical de Amancio Prada. Para rematar a xornada, haberá unha degustación ao mediodía de pulpo á feira, pan do Irixo e viño do Ribeiro. O Concello de Maside, por terceiro ano, organiza o que xa é unha tradición, o seu mercado de Nadal na Alameda. Este evento terá lugar este vindeiro domingo 18 de decembro, dende as 12 da mañá ata as 7 da tarde. Haberá produtos artesanais da zona, agasallos, complementos, doces navideños, entre outras sorpresas. A xornada rematará pola tarde ca visita de Papá Noel para a sorpresa dos máis pequenos. Ás 4 da tarde comezará a súa andadura pasando por Bouzas, seguirá por Dacón, Polo Lago, Santa Comba, Listanco e rematará na Alameda de Maside. Este domingo, 18 de decembro, celébrase o Campeonato da Xunta de Galicia de Muxinterra no Concello de Boborás. Trátase dunha carreira de cans que se celebra con anos xa de tradición. A proba terá dous percorridos, un para participantes adultos de 5,5 km e outro para participantes júnior e infantil de 2,5 km. Constará de varias categorías como bike llorín, patín, DR4 e canicross e dará comezo ás 10 da mañá. O circuito onde terá lugar a carreira está situado preto do depósito de augas de Boborás. ¡Vamos! ¡Venga, chica! O Diario Oficial de Galicia publica hoxe as guías de ordenación productiva das aldeas modelo de Osmo en Cenlle e de Muimenta en Carballeda de Avia. Esta guía configúrase como un documento técnico no que se delimitan os usos productivos máis idóneos. A aldea modelo de Osmo en Cenlle abrangue un perímetro de 18,3 hectáreas. Establecéronse como actividades principais a explotación porcina en extensivo, a horta e cultivos de ciclo curto e o viñedo.
A aldea de Muimenta, en Carballeda de Avia, abrangue unha superficie de 29 hectáreas na contorna do núcleo de poboación, distribuídas en 1.660 parcelas. Na súa guía productiva apóstase como actividades principais por un sistema agroforestal, combinando prácticas de aproveitamento do monte con agricultura, así como por cultivos de ciclo curto. O Concello de Maside, por terceiro ano, organiza o que xa é unha tradición, o seu mercado de Nadal. Este evento terá lugar o vindeiro domingo 18 de decembro, dende as 12 da mañá ata as 7 da tarde, con visita de Papá Noel ao remate para a sorpresa dos máis pequenos. Dende a Administración animan a todos os artesáns interesados a que reserven o seu posto, podendo facelo ata o venres día 16, a través do teléfono 608 24 22 10. E tamén animan a todos a que se acheguen e merquen algún agasallo de Nadal. A Asociación de Nais e Pais de Alumnos do Colexio Vila do Arenteiro prepara a 8ª edición da súa gala benéfica de Nadal. Neste caso, todo o recaudado irá destinado á Asociación de Persoas con Discapacidade Aspadisi do Carballiño. A entrada terá un custo de 5 euros e poderase adquirir no propio colexio contactando ca directiva da AMPA ou na taquilla. Para os que non poidan acudir e queiran colaborar, poderán facelo mediante a fila cero, é dicir, unha doazón directa. A gala será o vindeiro domingo, día 18 ás 7 da tarde, no Auditorio Manuel María. Estará presentada polo grupo de teatro Dartrela e contará cas actuacións do Mago Martín, de Alís Vázquez e Antía Mazaira, co grupo Terras do Arenteiro, con Noemí Duro e Alma Dazanove, o Conservatorio de Música do Carballiño e o grupo de baile e música tradicional de Maside. Quedan todos convidados a esta gala solidaria. También tenemos, como otras veces, con la entrada da opción a sortear algo, que tenemos varias cosas preparadas. Una cosa puede ser súper sorprendente, pero todavía no la tenemos confirmada. Y el objetivo de la gala es recaudar fondos para Aspadisi. Entonces, cuanta más gente venga, cuanta más gente compre su entrada y entre, mejor lo van a pasar ellos, mejor vamos a estar nosotras de contentas, las que lo organizamos, Aspadisi porque va a recaudar más fondos, tenemos por Aspadisi este año porque Aspadisi está intentando hacer su casita o su hogar y están fabricándolo, pero eso cuesta mucho dinero, evidentemente, le cuesta a cualquiera, más cuando es una casa para tantas personas y cuando van a necesitar tantas cosas, aparte de lo que son solamente el edificio. Pues lo que tienen que hacer es comprar la entrada. Comprar la entrada, el que no pueda venir, si son de Madrid o de Barcelona también pueden, pero si no vienen, aunque ahora tienen AB, pues que pueden ingresar en las cuentas de Aspadisi, porque tiene mucha necesidad, ellos tienen varias cuentas, en el cartel están las cuentas, nos pueden preguntar a nosotras o pueden llamar a Aspadisi, que estarán súper encantados de facilitarla. Y los que puedan venir a la gala, les esperamos allí el día 18 a las 7 de la tarde, la entrada cuesta 5 euros y hasta que se agoten, cuando se acaben ya no se puede entrar. Entonces, el que quiera que se apure. Hola, son Aldara. Este próximo domingo 18 é a gala benéfica a favor de Aspadisi. Estades todos e todas convidados. Eu vou ir, espero que ti non faltes. Un besazo e bo Nadal! A directiva da Asociación de Pais e Nais de Persoas con Discapacidade Psíquica das comarcas do Carballiño e o Ribeiro compareceu esta mañá para actualizar a situación da obra da súa nova residencia. A día de hoxe non poderán cumprir os prazos establecidos para o seu remate, aínda que queda pouco. As previsións eran rematar a final de ano, pero tal co ritmo que levan vai ser difícil. É certo que xa queda pouco, pero non está completada a obra. En todo caso, pensamos que o retraso poderá ser mínimo. É un tema de materiales que tardan en vir, bueno, o tema que hai hoxe en día que as obras que casi non hai especialistas, nin albañiles, nin fontaneros, porque a mí pasa a nivel particular e o mesmo sucede en todos os lados. O seguinte paso, unha vez rematen as obras, será a adquisición de mobiliario e menaxe necesarios para o seu funcionamento. A directiva asegura que será todo da mellor calidade, sen escatimar en gastos. Non se vai escatimar, non queremos escatimar en gastos, por exemplo, as camas van ser todas articuladas.
e da mellor calidad posible. Claro, non é mesmo unha cama de máxima calidad articulada, o precio pode rondar os 1000 e pico euros, que unha moito máis sencilla que poden dar vos 300. Entón non vamos escatimar en gastos. Unha vez rematada e equipada, vendría a fase de xa poñela a funcionar. En canto á financiación, polo de agora teñen suficiente para rematar a obra. Por iso precisan crear un fondo económico para o momento da posta en marcha da residencia, co custe de persoal que suporá e ca falla de ingresos ou non ter os suficientes usuarios ao seu inicio. Ter, por así decirlo, un fondo que nos permita funcionar. Non só para eso, senón habrá algún caso que de necesidades económicas moi apremiantes de algún usuario que entre e que ao mellor teremos que ter como unha especie de becas ou algo así para cubrir os costes desa plaza. Sabedes que isto é sin ánimo de lucro ningún. Do que se trata é equilibrar ingresos e gastos, ni máis ni menos. Entón o coste da plaza estará en función deso. Se gasta tanto, se recauda tanto. Por iso aproveitaron esta mañá para recordar que esta época é a mellor para facer doazóns e obter un beneficio, xa que todas as que se fagan antes de final de ano serán retribuídas con beneficio fiscal na declaración da renda do vindeiro ano. Para recordar que antes de fin de ano é o momento de volver a facer doazóns. Co beneficio fiscal que ten, que ao ser unha entidade sin ánimo de lucro e de utilidade pública, pois hasta 150 euros recordarlle a xente que se beneficia despois na declaración da renta nun 80%, é dicir, só ten que poñer, digamos, do seu bolsillo 20% e o demais adiantalo, o recuperan na declaración da renta. Ademais, tamén queremos recordarlles que este vindeiro domingo terá lugar a gala benéfica organizada pola AMPA do Colexio Vila do Arenteiro ás 7 da tarde no Auditorio Manuel María. Todo o recaudado irá destinado a Aspadici. Invitar a todos os que participen na gala dunha maneira ou doutra, porque, bueno, Sofía tamén se implicou aí un montón, e lle gustaría ver o auditorio cheo, vamos. Para nós tamén, cuanto máis se recaude, moito mellor. Moitas gracias a todos os que participan dunha maneira ou noutra. E nada máis. ¿Quién eres? Soy Laura. ¿Has casa de cuello? ¿Cómo? Que si me rascas el cuello. Son todas muy guapas. El gusto no lo tengo afectado. Tú también eres muy guapa. Ya. Hoxe venres o Cineclube proxecta o último filme deste ano, a película Revelación do cine español deste 2022, o último filme de Fernando Franco, La consagración de la primavera. Centrada na relación de Laura, unha estudante de química recén chegada a Madrid, e David, un mozo con parálise cerebral, e a súa nai Isabel. Unha película con doses de amargura e luminosidade ao mesmo tempo, chea de autenticidade e verdade, unha historia que sorprende e conmove. Sí, se le ve bien. Tras o seu debut de xa sorprendente, non? O mundo, digamos, da curtametraxe, pois neste caso, por fin, el consigue facer unha película, eu creo que é absolutamente redonda, non? É unha das grandes sorpresas do cine español desta tempada, non? É unha película centrada nas relacións interpersonais, neste caso entre unha estudante recién chegada a Madrid que está, digamos, pelexando por adaptarse, por sobrevivir, que entabla a relación con unha persona con un rapaz novo que ten parálise cerebral e tamén coa súa nai, non? Se establecen toda unha serie de relacións e de complicidades tremendamente emotivas, interesantes, moi ben plantexadas, non? E tamén moi ben resoltas, non? En ese sentido, unha historia sobre as relacións humanas moi fermosa. Conta cunhas excelentes interpretacións dos seus protagonistas principais, nominados a mellores actor e actriz revelación nos Goya. Aínda están a tempo de chegar ao segundo pase ás 10:30 no Auditorio Manuel María. O novo cine de Leiro trae para esta fin de semana a estrea máis esperada, a segunda entrega de Avatar.
Jake Sully e Neri Tiri crearon unha familia e fan todo o posible para manterse xuntos. Non obstante, deben abandonar a súa casa e explorar as rexións de Pandora cando reaparece unha antiga ameaza. O filme poderase ver este sábado e domingo ás 4:30 da tarde e ás 8 da tarde e o luns e xoves próximos ás 8 da tarde. Protege al pueblo. Semana de fútbol de novo, o Sporting Carballiño xogará este vindeiro domingo ás 12:30 da mañá fronte ao Monterrey no campo da Uceira, na casa. Os de Mindos Urribas seguen líderes da táboa de Primeira Galicia cun punto de diferencia co segundo, o Allariz. O Club Deportivo Arenteiro enfócase na Liga esta fin de semana, a que será a última xornada. Mañá sábado reciben en Espiñedo o Zamora ás 5:15 da tarde. Os verdes seguen líderes con 2 puntos de diferencia co segundo, o Guijuelo. Sí, un partido moi complicado porque xogamos contra un rival directo. O Zamora é un dos equipos que está chamado a estar entre os 2-3 primeiros, un equipo con moitísimo presuposto, moi boa plantilla, pero bueno, nos estamos, o que dixen antes, nun moi bo momento. O factor Espiñedo pode ser diferencial e o sábado é o último partido antes do parón de Liga e bueno, esperemos que Espiñedo este outra vez cheo, que a xente anime, estar todos mesmos na mesma dinámica e intentar sacar os 3 puntos porque sería un paso moi importante. Javi Rey chegou fai apenas unhas semanas con moito traballo por diante para adestrar a este equipo, pero satisfeito da acollida e de como marchan as cousas, tamén os resultados deportivos do seu plantel. Pero bueno, a verdade é que moi contento porque os resultados acompañaron, a parte diso, a acollida de toda a xente do pobo, da directiva, do corpo técnico que quedou de Fran, máis a plantilla, fixeron o traballo tanto meu como de Luís moi sinxelo. En algúns xogadores coñecíaos a nivel personal, pero bueno, a verdade é que é un grupo maravilloso, hai moi bo vestiario, é moi contento porque bueno, hai moi bo ambiente, e, bueno, a dinámica é boa, os resultados acompañan, agora mesmo estamos nun gran momento e hai que manter esta inercia. Aínda que queren ir paso a paso, é inevitable non pensar no encontro de Copa do Rei co Atlético de Madrid o vindeiro xoves. Hoxe vendéronse as últimas 250 entradas do total de 2.800 que puxo a disposición o clube, aumentando o aforo ca colocación dunha grada supletoria. Longas filas de afeccionados non quixeron quedarse en o seu pase dende o pasado sábado que comezou a súa venta. Agora toca soñar. Bueno, a verdade é que non se fala nada do partido de Copa, agora mesmo estamos moi centrados no Zamora porque, como dixen antes, é un partido moi importante porque na clasificación da segunda ref é un rival directo. O sábado acabar o encontro, pois sí que empezaremos a pensar xa no partido de Copa, no Atlético de Madrid. Vai ser unha semana moi especial e o que lle digo a todo o mundo, é unha semana para disfrutar e aproveitar cada momento. Si, eu agora mesmo pois atopo unha oportunidade moi boa a nivel deportivo e despois eso, tamén temos o premio do partido da Copa e non esperaba, a vida cambia dun momento para outro e bueno, o que dixen, intentar disfrutar ao máximo cada momento porque vai ser un día moi especial que vai quedar para a historia de todo o mundo. Onte domingo celebrouse a carreira solidaria do Arenteiro que alcanza xa a súa 13ª edición, fomentando o deporte local e tamén apostando por poñer ese grande área en favor dos máis necesitados, doando o recaudado para Cáritas e a Fundación San Vicente Paúl do Carballiño. A Fundación atende a día de hoxe a 250 familias, o que supón unhas 600 persoas. Para este evento solidario pedíase sobre todo alimentos non perecedoiros e foi unha gran cantidade a recaudada onte. Este ano, ademais, contaron cun récord de participación que alcanzou os 550 inscritos, 300 deles na categoría absoluta que se dividiu en dúas opcións de tramo, un de 5 km e outro de 10 km, e por outra banda 150 mozos e nenos. Que moi boa participación, como todos os anos, agradecerlle xa que empezamos por aí a todos os participantes, un clásico das festas do Nadal xa, bueno, orgullécenos moito que a xente confíe en nós. Nós tamén intentamos, dentro da medida do posible, dalo todo, para que se sintan a gusto. O Atletismo Arenteiro, que somos parte de, bueno, colaboramos co Concello na organización, e como nós imos ás carreiras e gustanos tamén todo este ambiente, pois podemos lle trasladar eso a todos os participantes.
Despois de retomar a iniciativa o pasado ano, facendo fronte aínda ás restriccións da pandemia, este ano chegou a total normalidade e a resposta foi moi boa, nun deporte que amosa que son imparables. Este ano xa non temos ningún tipo de restricción e nada, a disfrutar, como digo sempre nesta festa do deporte. Bueno, solventamos o que acabas de dicir, unha pandemia, pero vemos que recobramos con músculo outra vez a participación e a seguir disfrutando deste evento. Os carballiñeses José Luis Mosquera e Adrián Castro conseguen o título do Campeonato Galego de Montaña na categoría de históricos RS80. Logran este título tras un campeonato composto por 7 carreiras que transcorreron por diversos sitios da nosa comunidade autónoma e lograr ademais 6 podios, nada máis e nada menos. Os subcampións foron José Luis Serantes e José Martínez Madaleno, tamén carballiñeses. A gala de campións deste ano celebrarase por primeira vez aquí no Carballiño. Terá lugar o 4 de marzo de 2023 no Auditorio Manuel María.